Boas tardes. Eu son Yolanda Torres Corral, son unha bióloga especialista na área de microbioloxía e gustaríame darvos a benvida ao webinar de medidas higiénicas de prevención ante a COVID-19 nos centros educativos para o persoal non docente. O que vou a falar ao longo desta presentación vou facer en primeiro momento unha breve introducción a esta enfermidade que xa todos nos coñecemos, que é a COVID-19, para posteriormente entrar xa nas medidas higiénicas de prevención nos centros educativos. En última instancia, tratarei de resolver as dúbidas máis frecuentes e as dúbidas que vos xurdan ao longo da presentación. Recordar que as dúbidas van ser monitoreadas ao longo da presentación e ao final da mesma farán máis chegar para tratar de resolvelas. Ao longo desta presentación vanse seguir as medidas higiénico-sanitarias para hotéis e restaurantes ante a COVID-19, que podedes acceder a elas a través do enlace que podedes ver na pantalla, por estar así previsto no apartado 5º do protocolo de comedores. Resaltar tamén a importancia que ten actualizar de forma constante a información que se manexa desta enfermidade, debido a que é unha enfermidade que actualmente conta con un gran descoñecemento e, por tanto, hai que estar actualizando tanto a información desta enfermidade como das medidas preventivas que vamos a tomar. Como dicíamos, o primeiro que vou facer é unha breve introducción a esta enfermidade. Xa todos sabemos que a COVID-19 é unha enfermidade infecciosa que está causada por un tipo de virus, que son os coronavirus. No caso da COVID-19, o virus causante desta enfermidade chamase SARS-CoV-2 e foi identificado por primeira vez en decembro de 2019. Un dos puntos máis importantes desta enfermidade é o seu mecanismo de transmisión. Por tanto, como se vai a transmitir esta enfermidade? Temos dous tipos de vías de transmisión principais, a transmisión directa e a transmisión indirecta. A transmisión directa é cando entramos en contacto cunha persoa que está infectada, e esta vai nos pasar o virus a través de pingas respiratorias de gran tamaño que van a ser despedidas polo nariz e pola boca. Coñécese que estas pingas respiratorias de gran tamaño poden percorrer unha distancia de 1,5 metro de distancia, por iso sempre se recomenda manter unha distancia de seguridade superior a este 1,5 metro. E, por outro lado, temos a transmisión indirecta, que é cando entramos en contacto con obxetos ou superficies que están contaminadas e, posteriormente, tocamos a nosa cara, estaremos metendo o virus no noso organismo. No caso de infectarme con esta enfermidade, cales van a ser os meus síntomas? Temos tres tipos de situacións posibles. A primeira situación é o caso das persoas asintomáticas, que son aquelas persoas que non amosan síntomas, pero sí que teñen o virus no seu organismo. Por tanto, os test de diagnóstico serían positivos. Isto é moi importante porque poderían contaxiar o resto das persoas. Hai que ter en conta que o 80% das persoas serán asintomáticas ou presentarán síntomas leves da enfermidade. A segunda situación é aquelas persoas que amosan os síntomas comuns, que xa todos coñecemos, que son a febre, tose seca, dor de cabeza, cansanzo, aínda que existen outros síntomas probables, como a dor de pescozo, diarrea, a perda do gusto ou do olfato, etc. E xa na terceira situación temos os casos de maiores gravidade, aqueles que padecen febre alta que non diminúe aínda con medicación, neumonía, dificultade respiratoria e incluso a morte. Recordar tamén que o período de incubación medio é entre 5 e 6 días, aínda que pode variar de 1 a 10 días. Canto tempo resiste este virus nas superficies? Dende varias horas ata varios días. Na presentación temos dúas imaxes nas que podemos ver a perdurabilidade do virus en distintas superficies. Pero esta información hai que collela un pouco con pinzas ou con cautela, porque está calculada en condicións de laboratorio, en condicións controladas que moitas veces non representan a realidade. Por exemplo, na imaxe que estou a sinalar, podemos ver canto tempo permanece o virus activo en distintas superficies, pero está calculado en condicións de laboratorio a 22 grados a un 60% de humidade. Por tanto, na vida real, probablemente non sexa ao mesmo tempo. Polo tanto, a mellor forma sempre é eliminar o virus das superficies. Como podemos facer isto? O mellor sempre é a auga e o xabón. Serve tanto para as mans como para as superficies. E o que vai facer é disolver a capa de sebo que envolve o virus. Hai que ter en conta que hai que lavar as mans durante un período mínimo que se establece entre 40 e 60 segundos. Ao final da presentación explicarei como sería o correcto lavado de mans. Temos tamén a lixivia, que é apta para a desinfección de superficies e o que vai facer é destruir as proteínas e o material xenético do virus.
Hai que ter en conta que debemos de contar cunha concentración mínima de cloro do 0,1%, o que equivale a unha dilución da lixivia normal que encontramos nos supermercados, un 50%. Que a lixivia tamén hai que ter unha serie de precaucións, como que non se pode mesturar con outros produtos químicos, porque podería xerar gases tóxicos para o ser humano. Tampouco se podería mesturar con auga quente, porque o que estaríamos a facer é diluir o cloro, que é o que realmente ten as propiedades desinfectantes. E hai que ter moito cuidado coas proporcións que utilizamos. Os desinfectantes alcohólicos serven tanto para a desinfección de mans como de superficies, e o que van facer é disolver a capa de sebo que envolve o virus e deteriorar a estrutura das proteínas do virus, e con isto leválo a súa destrucción. Hai que ter en conta que estes desinfectantes alcohólicos deben de contar cunha concentración mínima de alcohol entre o 60 e o 70%. E por último, a auga oxigenada. Non é apta para as mans, pero sí para a desinfección de superficies, e o que vai facer é degradar as proteínas e o material xenético do virus. Hai que ter en conta que a concentración de auga oxigenada coa que debemos contar é do 0,5%. Isto é importante porque a auga oxigenada normal que encontramos no supermercado e nas farmacias está ao 3%. Por tanto, faría falta diluíla. Con isto, xa entramos a falar das medidas de prevención da COVID-19 antes do comezo da actividade laboral. Antes do comezo da actividade laboral, por tanto, o que temos que facer é actualizar o plan de limpieza e desinfección ao contexto do COVID-19. É dicir, non só debemos de contar cun protocolo de limpeza e desinfección cotiá, senón tamén cun protocolo de limpeza e desinfección específica no caso de persoas con sintomatoloxía. Habería que limpar e desinfectar a fondo todo o local previo á apertura e establecer un protocolo de limpeza e desinfección minuciosa e periódica, facendo especial hincapé naquelas zonas de maiores contacto. Habería tamén que establecer medidas preventivas específicas dependendo do tipo de instalación, porque vamos a ver que non é o mesmo no caso das aulas que no caso dos comedores, por exemplo. Habería que asegurar o abastecemento de material, porque non podemos concebir ir aos aseos e non encontrar panos desbotables ou xabón higienizante. Habería que revisar os sistemas de climatización e ventilación do local no caso de que os houbera, e actualizar o sistema de autocontrol basado nos principios básicos do APP-CC. Resaltar tamén que todos os desinfectantes que debemos de utilizar serán aqueles autorizados polo Ministerio de Sanidade, os que podedes encontrar a través do link que podedes ver na pantalla. As medidas que teñen que tomar por a súa parte o persoal traballador é realizar unha enquisa de autoavaliación clínica do COVID-19 e non asistir ao traballo no caso de contar cos síntomas que aquí aparecen. Con isto xa entramos a falar das medidas de prevención da COVID-19 unha vez iniciada a actividade laboral. Vamos a ter distintos tipos de medidas de prevención, como son as medidas de distanciamento, que para evitar aquela transmisión directa da que falábamos ao principio da presentación, unhas adecuadas medidas de desinfección e limpeza para evitar a transmisión por contacto con superficies contaminadas, unhas medidas organizativas que son aquelas de información e comunicación e mecanismos e materiais de protección individual. Vamos a entrar a falar de cada unha destas medidas, tanto a nivel individual, por a responsabilidade individual de cada un de nós, como nas instalacións do centro educativo. A nivel individual, o que temos que tratar sempre é de manter unha distancia de seguridade de 1,5 metro de distancia. No caso de non poder manter este 1,5 metro de distancia, con carácter xeral, sempre habería que tratar de manter como mínimo 1 metro de distancia e contar xa neste caso con elementos de protección ou barreiras, como poden ser as pantallas de metacrilato. Resaltar tamén que as pantallas de metacrilato deberían de ser dun material de fácil limpeza e desinfección. Habería que evitar o saúdo con contacto físico, incluso o choque do cóbado, porque non estaríamos a manter esta distancia de seguridade do 1,5 metro da que estábamos a falar. É obrigatorio o uso de máscaras higiénicas e habería que usar e refugar estas máscaras e os equipos de protección individual, como por exemplo as mascarillas FFP2, da forma adecuada. Tamén falaremos ao longo desta presentación cal sería esta forma adecuada. Hai que tratar de lavar as mans con elevada frecuencia, cubrir as vías respiratorias sempre que sexa posible cun pano desbotable cando vamos a tosir ou espirrar. No caso de non poder contar cun pano desbotable, habería que utilizar o antebrazo. Sempre evitar tocar os ollos, a nariz e a boca, porque se previamente tocamos unha superficie contaminada, o que estamos a facer é meter o virus no noso organismo.
Tede moito cuidado á hora de compartir equipos ou dispositivos con outras persoas, porque son zonas de elevado contacto e moitas veces, despois de tocar estos equipos ou dispositivos, tocamos os ollos, a nariz e a boca. O máis recomendable sería cambiarse de roupa ao chegar ao traballo, no caso de contar con un uniforme de traballo, e sempre, contemos ou non con un uniforme de traballo, cando chegamos a casa, habería que retirar a roupa e metela na lavadora. Desta forma estaríamos evitando meter o virus nas nosas vivendas. Todas estas medidas habería que reforzalas de forma individual, de forma colectiva, a través de reunións e con cartéis específicos que informen da aplicación destas medidas. Con isto xa entramos a falar das medidas de prevención nas instalacións dos centros. Vamos a falar de cada unha das instalacións e das medidas de prevención en cada unha delas. Nas aulas, oficinas, salas de uso común e bibliotecas, sempre con carácter xeral, tratarase de manter unha distancia de seguridade do 1,5 metro de distancia, tendo en conta que esta distancia establecese dende o centro das cadeiras. Como podemos manter esta distancia de seguridade? Controlando a capacidade máxima que teñen estas instalacións e reorganizando os postos de traballo. Tamén hai que ter cuidado coa circulación das persoas co seu interior, de forma que sempre se eviten as aglomeracións, por exemplo, nas entradas e nas saídas das aulas. Hai que contar con xel hidroalcohólico na zona máis próxima á porta e sempre instar a todas as persoas que entren pola porta que o utilicen, reforzar as medidas, sobre todo, de higiene persoal con sinalización e cartelería, e evitar a colocación de anuncios, collages, murais ou outro tipo de material nas paredes e corchos. Todo isto faise para facilitar as labores de limpeza e desinfección. E, como dicíamos, hai que tomar as medidas máis eficaces, sempre tratando de manter esta distancia de seguridade. A hora de realizar as labores de higiene e de limpeza, hai que ter en conta que habería que realizar unha ventilación da estancia antes de limpar, unha ventilación de aproximadamente 15 minutos. Posteriormente, realizarase a limpeza habitual, baleirando papeleiras e retirando os posibles residuos das superficies e dos chans, así como quitando o polvo sempre de arriba cara abaixo. E, posteriormente, realizaremos as labores de limpeza e desinfección nas zonas de maior contacto. Aquí poño algúns exemplos, aínda que seguramente haxa máis, como as fiestras, as portas e os pomos das portas, as contras e as persianas, interruptores da luz, ferramentas pedagóxicas utilizadas polo profesorado, mesas, cadeiras, etc. Hai que ter en conta que hai que extremar estas medidas de limpeza nas aulas de uso compartido, porque son unhas zonas de elevado contacto. Por exemplo, as aulas de desdobre, talleres, laboratorios, aulas de música, debuxo, informática, etc. E facendo especial hincapé naquelas zonas de maior contacto e aqueles elementos que sexan compartidos, como, por exemplo, nas aulas de música compartiránse os dispositivos de música. Nos espazos de atención ao público ou conserxería, sempre, como dicíamos, tratar de manter unha distancia de seguridade do 1,5 metro de distancia. No caso de non poder manter este 1,5 metro de distancia, habería que contar con elementos de protección, como as pantallas de metacrilato, sempre controlar a capacidade máxima e evitar as aglomeracións, xa sexa pedindo cita previa, con quendas de traballo e distintos horarios, tanto de entrada como de saída, e habería que reorganizar os postos de traballo, porque moitas veces podemos encontrar na zona de conserxería varias persoas traballando na zona do interior aquí. Sempre habería que tratar de manter o 1,5 metro de distancia. E tamén establecer a circulación das persoas, por exemplo, que circulasen por a parte dereita. Tamén, como dicíamos nas aulas, hai que contar con xel hidroalcohólico na zona máis próxima á porta e instar a todas as persoas que entren a súa utilización. Reforzar as medidas tanto de higiene persoal como do mantemento da distancia dun 1,5 metro con sinalizacións e cartelería. Sempre, igual que nas aulas, habería que evitar a colocación de anuncios, collages, murais ou outro tipo de materiais nas paredes dos corredores, tamén ca finalidade de facilitar as labores de limpeza e desinfección. No caso de documentación que deba de ser escrita, deberase de facilitar o material de escritura ás persoas. Sempre, antes de facilitarlo, habería que asegurar unha correcta higiene de mans. Por tanto, o máis recomendable sería contar con xel hidroalcohólico na zona dos mostradores.
Para levar a cabo as medidas de higiene de limpeza, sempre o máis adecuado sería, canta mellor ventilación teñamos, sempre é o mellor, sempre é o máis recomendable. Posteriormente, realizar unha limpeza habitual, como dicíamos, baleirado das papeleiras e retirando os posibles residuos das superficies e dos chans, e posteriormente faremos especial hincapié naquelas zonas de maior contacto para as labores de limpeza e desinfección, como son as portas e os pomos das portas, interruptores da luz, mesas, cadeiras. Neste caso, tamén resaltar o uso dos teléfonos, nos mostradores, tamén unha zona de elevado contacto, as parandas das escaleiras, timbres, teclados, ratos, pantallas, etc. Gustaríame resaltar o tema dos dispositivos móviles e dos ordenadores, porque son unhas zonas de elevado contacto e que moitas veces non desinfectamos. Os teléfonos móviles moitas veces os deixamos a outras persoas e, por tanto, é unha zona de elevado contacto, ou, no caso de non deixalo a outras persoas, o que estamos a facer moitas veces é situalo en riba de superficies próximas a zonas de paso. Aí a xente, cando pasa, vai xerar aerosois que se van depositar en riba do noso teléfono móvil. Por tanto, é recomendable a desinfección frecuente destos. No caso dos teléfonos fixos, tamén son unhas zonas de elevado contacto, porque moitas veces é máis dunha persoa a encarregada de responder ao teléfono, e xa no caso dos ordenadores, o ideal sería ser utilizados únicamente por a persoa titular do posto. No caso de que sexan equipos compartidos, o que habería é que incrementar as labores de limpeza e desinfección, sempre antes e despois do seu uso. Resaltar tamén, no caso dos ascensores e dos montacargas, sempre priorizarase o uso das escaleiras, sempre que sexa posible, e os ascensores serán restringidos ás persoas de baixa mobilidade. Recordade tamén que a ocupación máxima dos ascensores é dunha persoa, salvo daquelas persoas que precisen asistencia ou persoas da mesma unidade domiciliaria. Aínda con estas, debemos de ter unha serie de precaucións, como, por exemplo, manter o 1,5 metro de distancia respecto á porta, porque moitas veces, cando se abre a porta, están persoas no interior do ascensor e non estamos a respetar a distancia do 1,5 metro de distancia. Ademais, habería que tratar de evitar tocar todas as superficies que podamos no interior da cabina e sempre, cando chegamos ao noso destino, sempre unha adecuada higiene de mans. E aumentar as labores de limpeza e desinfección no interior dos ascensores, porque é unha zona de elevado contacto. No caso dos aseos do uso compartido, sempre hai que tratar de manter a distancia de seguridade do 1,5 metro da que falábamos ao longo da presentación. Isto vaise facer controlando o aforo, van a ter un aforo limitado que por protocolo o que pon é que será 1/3 da capacidade máxima e habería que controlar este aforo co fin de evitar as aglomeracións. Tamén poderíamos reorganizar o equipamento disponible para o seu uso, como, por exemplo, utilizando a cartelería como as cruces que podemos ver nas imaxes. Debemos de contar con xel hidroalcohólico na zona máis próxima á porta e reforzar as labores de información ao público a través da sinalización e cartelería, fundamentalmente da higiene persoal. Hai que contar tamén con dispensadores de papel e de xabón e sempre tratar de evitar as toallas de uso compartido. Hai que comprobar que sempre exista xabón e papel nos dispensadores, como dicíamos, non podemos ir a un aseo e que non existan estos materiais. E as papeleiras que debemos de encontrar nos aseos deben de ser papeleiras con tapa, pedal e unha bolsa recambiable. En canto ás medidas de higiene de limpeza, como dicíamos en todas as anteriores instalacións, habería que, primeiramente, levar a cabo unha adecuada ventilación, posteriormente a limpeza habitual, baleirando as papeleiras e retirando e limpando os posibles residuos das superficies, e, finalmente, as labores de limpeza e desinfección naquelas zonas de maior contacto, como as billas, cisternas, lavamans, as portas e os pomos das portas, as fiestras, etc. Resaltar tamén que no caso dos aseos de uso compartido habería que limpar polo menos 2 veces ao longo da xornada lectiva. No caso dos comedores, sempre hai que tratar de manter esta distancia de seguridade do 1,5 metro da que estábamos a falar, e no caso dos comedores, resaltar tamén que esta distancia de seguridade non é só de forma lateral, senón que tamén habería que tratar de mantela en oblicuo. Nunca se podrían situar dous usuarios encarados e, no caso de contar con usuarios encarados ou non respetar esta distancia de seguridade, habería que contar con elementos de protección, como as mamparas que van a ser colocadas directamente sobre o mesado.
vamos a controlar a capacidade máxima que vai a estar limitada para garantir a separación e evitar as aglomeracións. Isto farase aumentando o número de quendas de comidas para reducir o aforo. Hai que contar con xel hidroalcohólico na zona máis próxima da porta, reforzar todas estas medidas das que estamos a falar mediante sinalización e cartelería. O alumnado debe sentarse sempre que sexa posible no comedor agrupados por aulas ou grupos de convivencia. Habería que registrar os lugares que vai ocupar cada un dos nenos co obxectivo de facilitar a localización dos contactos no caso de cromos. E na recepción das materias primas cumprir en todo caso co disposto no sistema de autocontrol basado no APP-CC. Os menús deberían ser empratados na cociña e servidos en bandexa, sempre pola mesma persoa, así como a auga. A auga pode servirse nunha xerra de auga, pero será servida sempre pola mesma persoa. O persoal de cociña ten a obriga de lavar e desinfectar todo o enxoval, electrodomésticos e utensilios utilizados, e sempre hai que tratar de manter higienizadas as baetas e os estropallos e realizar o cambio periódico e sempre evitar o uso de trapos e primar o uso de papel dun só uso. Hai que identificar os útiles de limpeza e illalos co fin de evitar a contaminación cruzada, porque moitas veces, se non illamos os útiles de limpeza e os estamos situando en zonas próximas que poden estar contaminadas, o que vamos a facer é contaminar estes útiles de limpeza e cando limpemos, posteriormente, vamos a extender esta contaminación. Por tanto, con isto hai que ter moito cuidado. A desinfección da baixeira dos cubertos ten que ser a unha temperatura superior aos 60 grados centígrados, sempre que poida ser que sexa no lavalouzas, e habería que limpar e desinfectar os utensilios atendendo o estipulado no APP-CC. Hai que priorizar roupa de mesa dun só uso no caso de contar con ela, e no caso de que a roupa de mesa sexan textís, explicaremos posteriormente como se tratarán, pero non deberían de ser utilizados entre distintos grupos. Habría que almacenar os elementos auxiliares en recintos pechados ou lonxe das zonas de paso, como dicíamos cos teléfonos móviles, se os situamos nunha zona de paso, vamos a xerar aerosois cando estén pasando as persoas e se van a depositar en riba destos elementos auxiliares. Posteriormente, meteremos o virus nos organismos sen ser conscientes. Habería que retirar das mesas tamén calquer elemento decorativo por ser unha zona de alto contacto e, por tanto, unha zona de potencial de infección e, ademais, dificultaría as labores de limpeza e desinfección. Tamén hai que tratar hai que evitar ter as mesas montadas con enxovais sen protexer, por a mesma razón que dicíamos anteriormente. Vamos a xerar aerosois ao pasar ao seu lado e vanse depositar en riba de todo este enxoval. E habería que eliminar os produtos de autoservizo e priorizar as monodoses desbotables. Nas labores de higiene de limpeza, habería que establecer uns adecuados hábitos de ventilación da instalación, sempre canto máis frecuente sexa é o mellor. Realizarase a limpeza habitual retirando os residuos e estableceranse uns protocolos de limpeza e desinfección naquelas zonas de maior contacto, como as portas e os pomos das portas, os interruptores da luz, mesas, cadeiras, chans, paredes, tiradores, os métodos de control horario por contacto no caso de que os houbese, e sempre hai que ter en conta que habería que desinfectar todos os elementos do posto de traballo co cambio de quenda. En canto ás habitacións, no caso daqueles centros educativos que conten con habitacións, habería que reducir os textís e obxetos de decoración no cuarto, incluídas alfombras, sempre co obxectivo de facilitar as labores de limpeza e desinfección. As mantas e almofadas que normalmente encontramos nos armarios, neste caso, deben estar protegidas. E vamos a situar unha única papeleira con tapa, pedal e unha bolsa recambiable na zona do baño. Desta forma, vamos a centralizar todos os residuos na zona do baño. Tamén estableceranse un protocolo de ventilación previo á limpeza da habitación de aproximadamente 15 minutos e realizarase a limpeza habitual, retirando os posibles residuos das superficies, chans, cambiando as toallas, a lencería de cama, etc. E posteriormente reforzaremos estas labores de limpeza e desinfección naquelas zonas de maior contacto, como interruptores da luz, mesas, cadeiras, teléfonos, mandos de televisión, etc. Tamén ter en conta que hai que realizar unha desinfección exhaustiva entre os distintos usuarios e hai que ter tamén cuidado no caso da roupa da cama, hai que evitar a contaminación cruzada. É dicir, non podemos meter a roupa da cama antes de limpar e desinfectar todo o cuarto.
porque se metemos a roupa de cama na habitación, probablemente a estaremos infectando e, aínda que nos non o sepamos, esta habitación estaría contaminada. E habería que sustituir ou desinfectar os útiles de oficina ou escritura entre distintos clientes. Como temos que tratar os textís? Como os temos que recoller? Esta é a primeira pregunta que nos facemos. Sempre habería que guardalos nunha bolsa pechada ata o seu tratamento. Posteriormente, debemos de lavalos por un lavado mecánico en ciclos de lavado entre 60 e 90 grados. No caso de aqueles tecidos que non admitan esta temperatura, deberíase de utilizar aditivos adecuados de desinfección. No caso de ter contratado un servizo externalizado de lavado, debese informar ao provedor do servizo de temperatura mínima exixida. Tamén recordar outras medidas de prevención, como, por exemplo, establecer percorridos de roupa limpa para evitar a contaminación cruzada. Como dicíamos, non podemos cruzar a roupa limpa e a roupa sucia porque estaremos contaminando a roupa limpa. E o lavado frecuente dos uniformes de traballo. Como temos que tratar os residuos? Os residuos vanse tratar do modo habitual. No caso da que hai materiais de higiene persoal, como as luvas, as máscaras ou panos, van a ser refugados en papeleiras protegidas con tapa, pedal e unha bolsa recambiable, e posteriormente serán depositados na fracción resto. No caso do material daquelas persoas que teñen sintomatoloxías, o que se vai facer é illar este contedor que presenta tapa, pedal e unha bolsa recambiable, onde se van a depositar todos aqueles panos e os produtos utilizados por esta persoa. Esta bolsa será colocada nunha segunda bolsa de lixo, a cal será pechada e xa será a que se deposita na fracción resto. Vou a resumir brevemente as frecuencias de limpeza de cada unha das zonas que víamos con anterioridade, resaltar, no caso dos baños, no resto das instalacións, habería que facelo como mínimo unha vez ao día. E resaltar, no caso dos baños, que habería que facelo como mínimo 2 veces ao longo da xornada lectiva. Resaltar tamén unha adecuada ventilación naquelas zonas compartidas, de uso compartido, como as aulas de uso compartido, os pabillóns e os gimnasios, os despachos e a recepción, etc., que teñen que contar cunha ventilación de 15 minutos antes e despois de cada uso. E sempre, no caso das aulas compartidas, entre os distintos grupos, habería que establecer unhas adecuadas labores de ventilación. Tamén resaltar naquelas zonas comúns de elevado contacto, como por exemplo nos espazos comúns e nas zonas de atención ao cliente, habería que repasar mediante limpeza e desinfección aquelas zonas de elevado contacto, como os pomos, varandas, puntos de luz, mostradores, etc. Que temos que facer ante un caso sospeitoso de COVID-19 no centro educativo? O primeiro que temos que facer é dotar a esta persoa dunha máscara cirúrxica. Posteriormente será levada á sala COVID destinada para o seu efecto. Esta sala vai dispor dunha adecuada ventilación, xel hidroalcohólico e unha papeleira con tapa e pedal, e será necesario contactar coa persoa responsable do manexo da COVID-19 no centro educativo e cos familiares ou tutores legais. A persoa que vai acompañar a esta persoa sospeitosa de COVID-19 ten que contar cunha máscara cirúrxica no caso de que a persoa con sintomatoloxía leve tamén unha máscara cirúrxica. No caso de que non leve unha máscara cirúrxica, xa sexa por justificación médica ou por ser unha persoa menor de 6 anos, a persoa acompañante debe levar unha máscara FFP2 sen válvula, ademais dunha pantalla e unha bata desbotable. Que pasa se non tivésemos unha máscara FFP2? Podería utilizar igualmente unha máscara cirúrxica, pero é obrigatoria a utilización dunha pantalla. No caso de coincidir máis dun caso con sintomatoloxía compatible coa COVID-19, os restantes casos agardarán acompañados por algunha persoa traballadora do centro educativo, de preferencia nun lugar descoberto exterior do edificio ou noutro lugar interior coa ventilación adecuada. Recordar tamén que a persoa que utilice a máscara FFP2 debe de estar formada na utilización dos equipos de protección individual e no seu refugallo. O centro vai contar cun stock deste material para as situacións nas que se requira para a atención dun caso sospeitoso. Recordar os teléfonos tamén os que hai que chamar en caso dun caso sospeitoso de COVID-19, que é o 900 400 116 e nos casos de maior gravidade o 061. Como xa resumo, moitas veces perdemos o hilo ao longo da presentación, como resumo de todas as instalacións, recordar que os usuarios e os empleados deben de manter sempre unha distancia de seguridade superior ao 1,5 metro de distancia, quedar na casa ante síntomas de enfermidade,
Sempre hai que informar e formar dos riscos e das medidas higiénico-sanitarias preventivas. É obrigatorio o uso de mascarillas e deberían de realizar labores de desinfección frecuente de mans. No caso das instalacións, recordade tamén sempre tratar de manter esta distancia de seguridade, controlar a capacidade máxima e reorganización dos postos de traballo co fin de poder manter esta distancia de seguridade e de evitar aglomeracións, deben de contar con xel hidroalcohólico, hai que reforzar mediante a sinalización e cartelería todas aquelas medidas das que falamos ao longo desta presentación e recordar tamén a desinfección frecuente nas zonas de elevado contacto, como por exemplo nas aulas e nas oficinas de mesas, cadeiras, pomos, interruptores da luz, etc. E nas aulas e salas de uso compartido aqueles elementos que sexan compartidos tamén. Recordar tamén que previo á limpeza destas zonas habería que establecer un protocolo de ventilación de 15 minutos antes da limpeza. No caso dos aseos de uso compartido, resaltar a importancia dos dispensadores de papel e de xabón, sempre evitando o uso de toallas de uso compartido. Nas habitacións, o lavado de todas as teas, toallas e a roupa de cama que van a ser recollidas nunha bolsa pechada e van a ser lavadas na lavadora en lavados mecánicos entre 60 e 90 grados e sempre tratando de evitar a contaminación cruzada ca roupa de cama limpa. Nos espazos de atención ao público, recordar tamén que a documentación e os folletos que anteriormente eran de libre acceso, na actualidade deben de estar guardados e protegidos e únicamente daránselle aos usuarios de forma individual. E no caso dos comedores, habería que aumentar o número de quentas de comidas para reducir o aforo, as baetas e os estropallos hai que mantelos higienizados e primarase o uso de papel dun só uso. O lavado da baixera e dos cubertos ten que ser a máis de 60 grados no lavalouza e reforzar as labores de limpeza e desinfección en esta zona que son zonas de alto contacto. A nivel xeral, habería que garantir a suministración de produtos nos casos necesarios, como xabón higienizantes, produtos de limpeza e desinfección, etc. Recordar que as papeleiras deben de contar con tapa, pedal e unha bolsa recambiable. Recordar tamén a limpeza profunda e exhaustiva dos aseos de uso compartido e do resto das zonas de elevado contacto, como dicíamos, e unha adecuada ventilación. Recordar tamén que o uso dunha máscara non debe de obviar a importancia do seguimento estricto do resto das medidas das que falamos ao longo desta presentación, como é manter a distancia de seguridade, unhas boas medidas de higiene e desinfección, tanto de mans como de superficies, e cubrir a boca e o nariz cando vamos a tosir ou espirrar, sempre que se poida cun pano desbotable e senón co antebrazo, e evitar tocar os ollos, a nariz e a boca. Como dicíamos, vamos a falar como sería o correcto lavado de mans. Sempre o mellor é velo nun vídeo, por iso teño a parte... Non vai o vídeo. Bueno, podo facer igualmente sen o vídeo. E habería que humedecer as mans sempre botando a cantidade de xabón suficiente para o correcto lavado de mans. Posteriormente vamos a frotar as palmas unha sobre a outra. Seguido vamos a fregar a palma sobre o dorso da outra man cos dedos entrelazados desta forma e posteriormente a outra man. Por último, seguinte, vamos a frotar a palma das mans cos dedos entrelazados e vamos a limpar o dorso dos dedos, que é esta zona de aquí, frotando unha man contra a outra. Vamos a frotar tamén os polgares mediante un movimento rotatorio e lavar as uñas, esta zona de aquí, mediante movimentos circulares na palma das mans. Finalmente, vamos a fregar cada pulso coa man oposta, que é esta zona de aquí, o inicio do brazo, que moitas veces nos olvidamos dela, e xa finalmente vamos a aclarar con auga e a hora de cerrar o grifo hai que ter moito cuidado de non facelo coas mans recén lavadas, senón que habería que facelo pois cun pano desbotable, posteriormente xa desbotalo na papeleira. Como debemos de colocar correctamente a mascarilla? O primeiro punto, que xa é o que moitas veces facemos mal, habería que facer unha adecuada higiene de mans. É dicir, habería que lavar as mans no caso de que puidésemos e senón habería que utilizar un xel hidroalcohólico. Sempre desinfectar as mans previo á colocación da mascarilla. Posteriormente vamos a colocar a mascarilla de forma que nos cubra a nariz, a boca e o barbelo. Vamos a axustar as bandas elásticas dependendo do tipo de mascarilla da que estemos a falar, xa sexa detrás das orellas ou detrás da cabeza. Sempre hai que tratar de evitar tocar a mascarilla unha vez posta
Podemos axustar a pinza nasal e, cando vayamos a retirar, sempre recordar lavar as mans previamente e retirala polas gomas elásticas. E con eso remato a presentación. Vou posteriormente a pasar as preguntas máis frecuentes, as dúbidas máis frecuentes que encontramos nos centros educativos para o persoal non docente, como, por exemplo, a ventilación é moi importante. Quen se encarga de abrir e pechar as fiestras? O protocolo vai establecer que tanto o persoal docente como o persoal non docente. Por exemplo, mentre se está a dar clase, estas labores realizaránas o persoal docente, pero previa a limpeza e desinfección das aulas, por exemplo, a realizar o persoal non docente. No centro do que traballo, eliminaron os aseos dunha planta, co que todos os alumnos acuden aos mesmos aseos. Isto é correcto? Non. No protocolo establecese un aforo reducido dos aseos. O aforo sería de aproximadamente 1/3 da capacidade máxima do mesmo, pero non se debería de eliminar a disponibilidade de todos os aseos no seu conxunto. As mascarillas para o persoal non docente témolas que levar nós ou tenas que poñer o centro. A adquisición de mascarillas higiénicas depende do persoal de cada persoa por si mesmo. O centro o único que terá será mascarillas cirúrxicas ou FFP2 destinadas para a sala COVID. Podríamos utilizar desinfectantes textís en vez de lavar a roupa todos os días? A roupa debería de lavarse segundo as indicacións dos protocolos. Os desinfectantes textís existen moitos que son autorizados polo Ministerio de Sanidade e non necesitan aclarado, pero van a ter unha serie de contras, como por exemplo que se non os deixamos secar o tempo necesario van a producir dermatitis ou irritacións na pel. Ademais, deben de facerse en zonas aireadas e nunca podemos estar seguros de cubrir toda a superficie do textil. Sería máis ben recomendada para aquelas zonas como, por exemplo, tapicerías ou alfombras. No tema da roupa, se o COVID nas mans marcha con auga e xabón, por que na roupa ten que ser lavada a estas temperaturas tan elevadas? Por motivos de seguridade e para garantizar que se vai a chegar a todo o textil. O que vai facer realmente o xabón é disolver a capa de sebo do virus e, por tanto, vai facer que se despegue con máis facilidade da roupa, pero non vai asegurar a súa limpeza totalmente, sobre todo en textís, que é unha zona de difícil limpeza. Se a auga e o xabón é a mellor forma de eliminar o virus, podemos limpar só con auga e xabón? Dependendo do tipo de superficie que estemos a falar. Para as superficies o que temos que facer realmente é establecer uns protocolos de desinfección con solucións desinfectantes. Porque o que vai facer a auga e o xabón vai a reducir a cantidade de xérmenes e de virus, pero non vai a eliminalos ou matalos por completo. No noso caso, ventilamos o comedor cando chegamos pola mañán. Despois pódese pechar as fiestras ata a seguinte ventilación. A ventilación debería de ser llevada, cando menos, cada hora aproximadamente entre 10 e 15 minutos. O uso de guantes no caso da elaboración de comida son necesarios, segundo estableza con carácter xeral o protocolo do APPCC. Nos comedores escolares ou grupos burbullas teñen que manter a distancia de seguridade do 1,5 metro entre usuarios e usuarias. Débese de manter a distancia de seguridade que se estableza no protocolo de comedores en cada caso e para cada grupo de convivencia estable. No caso da denominación de grupo burbulla non existe ningún protocolo na nosa comunidade. Falamos de grupos colaborativos ou grupos estables de convivencia. E o protocolo respecto a estos o que di é que no caso de infantil e de primaria sempre poderase non manter esta distancia de seguridade. E o resto tratarán de manter esta distancia de seguridade do 1,5 metro de distancia. O emplatado da comida non sempre é individual. A comida sae emplatada da cociña para cada mesa, servindo sempre a mesma persoa en cada mesa. É correcto? Sí, perfectamente correcto. Vai enviarnos PDF para ter a información máis a man e se nos xurxe calquera dúbida podemos preguntarlle. Vannos enviar algún certificado de conforme asistimos ao curso? Este webinar non é certificable por a Consellería, pero sí que se lles fará chegar o PDF ao persoal dos centros educativos. Según creo ver en el protocolo, las mesas e as sillas se desinfectan entre os usuarios. Es así. No protocolo dos comedores non se di nada, e no protocolo xeral, o único do que se fala é implicarase o alumnado na concienciación social que ten a limpeza dos elementos comuns
de uso privativo, pero isto non é o mesmo que facer que o alumnado limpe as mesas e as sillas, por tanto non deberían de ser o alumnado, debería de ser o persoal non docente. Estánme a chegar aquí outras dúbidas que tedes, que vos xurdiron ao longo da presentación. Papeleiras de baños con tapa, pedal e bolsa ou bolsa? Non entendo moi ben a dúbida. As papeleiras deben de contar con tapa, pedal e bolsa, porque o que estamos a facer, ca tapa, co pedal e ca bolsa, ca tapa non vamos a esparcir os residuos que estén no interior da papeleira. Co pedal estamos a evitar o contacto cada vez que vamos a utilizar a papeleira, porque lle damos co pé, que é unha zona de baixo contacto. E a bolsa é para a retirada máis fácil dos residuos, sen contacto cos mesmos. Canto tempo hai que ventilar nas aulas? Teñen que estar ventas e portas abertas? Non é recomendable ter as portas abertas, porque o que vamos a facer é recircular o aire por interior do centro educativo. As ventas, canto máis tempo estén abertas, é o máis recomendable. Tendo en conta que estamos en Galiza e que a climatoloxía non sempre o permite, serían entre 10 e 15 minutos. Sempre previo á limpeza da aula. No caso de estar nunha clase, habería que establecer, pois como dicíamos, cada hora entre 10 e 15 minutos, sempre no cambio entre os distintos alumnos, etc. A limpeza dos baños non se efectúa 2 veces no horario lectivo. É obrigatorio todos os días? Isto é o máis recomendable, é obrigatorio, o que establece o protocolo xeral dos centros educativos. A limpeza como mínimo 2 veces na xornada lectiva. Poderían realizarse máis veces fora da xornada lectiva. E non sei se existe algunha dúbida máis, porque agora estas son todas as que me chegaron. Se non hai ningunha dúbida máis, damos por rematada a sesión e que teñades boa tarde. Moitas grazas.